Galicia e toda a barbanza rendeu tributo a virse do carme. Onte foi o día grande para os mariñeiros, a festividade da súa patroa. E na maioría de portos galegos conmemorouse esta celebración. Tras unha cerimonia eucarística a virse do carme saiu en procesión surcando os mares. O día da virse do carme celebrouse tamén nas vilas e portos da barbanza. Noia, Muros, Rianxo, Cabo de Cruz ou Aguiño rendiron tributo a patroa dos mariñeiros. Na parroquia ribeirense de Aguiño, a Igresa do Carme quedouse pequena para acoller os varios centos de persoas que a tal y se achegaron. A cerimonia estivo presidida polo alcalde de Ribeira, Manolo Ruiz. A mesma asistiron tamén representantes de todos os partidos políticos, patróns maiores de Aguiño e Ribeira e representantes da Policía Nacional Local e Garda Civil, así como veciños e veciñas de todas as parroquias do Concello e tamén numerosos turistas que acudiron a homenasear a patroa dos mariñeiros. Da igresa saíron en procesión polas rúas de Aguiño dirección ao Peirao, onde os barcos, engalanados para a ocasión, agardaban a virse e o neno Xesús. Este ano a novidade, os alumnos do Club de Remo Ribeira recibiron a Abirse Corremos en Alto facéndolle un fermoso paseo. Coincidindo coa festividade da Virse do Carme, o rei Filipe VI presidiu na Escola Militar de Marín o ato de Sura de Bandeira de 67 alumnos do primeiro ano e a entrega de reales despachos a 196 novos oficiais da Armada que finalizaron a súa formación. No ato a súa máis está estivo acompañado polo titular do Goberno Autonómico, Alberto Núñez Feijó, a ministra de Defensa María Dolores de Cospedal o almirante xefe do Estado Maior da Armada, Teodoro López Calderón e a festividade do Carme despídese ata o vindeiro ano nas vilas galegas, non sen deixarnos antes imaxes como esta, a da multitudinaria sardiñada celebrada o sábado no Porto de Aguiño, onde se degustaron 300 kilos de sardiña, 150 kilos de pan e 250 litros de viño por sentileza da Comisión de Festas. Este ano as festas de Aguiño foron un éxito total de participación. Dende a comisión están moi satisfeitos, xa que en mes e medio lograron recuperar uns festesos tan importantes para a parroquia. O único que lamentan foi o problema surdido cos fogos de artificio, que por un problema informático non puderon realizarse. A comisión de festa reunirás en as vindeiras horas coa empresa pirotécnica Saraiva, encargada dos fogos de artificio dos últimos anos en Aguiño.